Que tal, José Luis? Hola. Bueno, dixéronnos que ti vives nunha casa redonda. Sí, Curioso, non? cadrou así. Cadrou. Sí. Imos a visitala? Veña, vamos. Veña, seguimoste. Que tal, Aitor? Como van esas imaxes aéreas? A tope. Moi A ben. tope con el dron. E tamén tes xardín e cultivas esas cousas. Enredo un pouco coa agricultura. Antes dedicábame máis a tiña unha dorna, vendina, porque dá traballo coidala, pero é un barco precioso, tuve moitos anos dorna. Tiña aí mismo, fondeada, había desde a cama. Isto é un porche que se fixo en principio para a miña dorna, precisamente. E que fai aí esa bici? Para cando chove, en vez de salir a pasear ou salir coa outra, doulle aquí as pernas para mover a circulación sanguínea. Esas son as agullas da tarde miña nai, que era redeira. Aí sí? Sí. Despois tuvo unha fábrica de confección xa, con moitas empleadas, pero en principio ela foi redeira. Pasa que ela organizaba a xente para facer redes grandes. Elas conocían moi ben os ventos. Dicía miña nai cando o muelle do Grove dá ao norte, e viñallo ao norte, que é este vento, viñallo rotazo, dáballes un frío. Dicía, o vento sur amoroso ten unha filla casada, e o norte iscariote non ten filla nin ten nada. Eso dimos as atadoras, que eran moi sabias.